Vos tiñades muiños. Sí. Eles tiñan muiños. Nos tiñan muiños. Viña xente de Liñán, sabes de Liñán? Como vai ser del Chicho? Sí, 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 sí que sei. Liñares é un pouco río para baixo. É a serpiente para baixo. Sí, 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 máis ou menos teño un... Pois viña xente de Liñares, trelos, mira, moira aquí, botaban toda a noite, o moi moi a 24 horas, xilas. Sí. Sabes como eran os moños? É que estaba o pé do río. Era o rejacho este que vai, se le chama o río Termes. Ai, sí, que hai unha ponte un pouco máis para diante. Sí, que desemboca no Miño e abaixo. Pois, tiña os moños eses, e a xente, pois, iba a mover, e estes acaban de maquía. Era o que lle cobraban, sabes? Tiña un maquieiro, chamaban un maquieiro, es unha cousinha redonda, de madeira. E medían con iso. E aquilo sacaban, e aquilo era maquieiro. Aquilo estaba legalizado, eh? Era o que lle cobraban. Tiña que pagar a Draúnica, non sei canto que pagar, por o moño. É verdade. Primeiro había os colchones de fullatos. Sabes o que son fullatos? Non, sabe. Debe ser... Camisa do millo. Os fullatos da espiga do millo, sabes? Aquela parte de... Aquelas fulliñas que ten. Que son así... A de dentro, a máis fina. Sí, máis fina. Máis blanquinhas. Medio transparente, así. Cando os fulletabamos no millo. E o fullato ese que dicides vos. A maior parte dos homens, que non había dinheiro para comprar papel. Ah, fumaban. Brullaban o tabaco. Facían un pitillo co... Neso. Non, do que facían era da barbela, Chicho. Pero tamén co fullato ese. A barbela. A barbela é eses peliños que botan as mazorcas das espigas. Sabes? Que botan así como un peliño. Bueno, pois esa chamamos de aquí a barbela das espigas. Pois con iso, moitos homens que non tiñan para comprar tabaco facían pitillos con iso. Ah, pero eso fumaban mesmo aquela estada. Sí, sí, sí. O follato era para... O follato era para volver. Como papel. Sí, pero a barbela esa que echaba... Tambén para fumada. Esa fumaba na. Esa fumaba na. Eso sí que nunca ouíra eu deso. Había xente pobre que non tiña... Tiña o vicio de fumar, pero non tiña dinheiro para comprarlo. Andón eles facían de aquilo. Despois de Jarra non había nada. Claro. Despois de Jarra non había nada. E tabaco traíase de Portugal tamén? Tamén se traía tabaco de Portugal. Bueno, así en contrabando... De contrabando empezou despois. Despois. Foi moito tabaco. Últimamente viña o Winston ese, sí, de contrabando. Pero daquela... No. Non. Pero todos os fulletiños facías os colchóns. Os colchóns que había daquela. Eran de fullatos. Outros cultivos, imagino que antes había millo, había... Por ejemplo, o millo. O millo bótalo máis ben a primeiros de abril, desde os primeiros hasta os finales de abril ou principios de maio, e o tempo de nestas zonas de aquí bótalo o millo. Bótalo o millo. Agora, por ejemplo, o que se verde antes, non? Labraba a terra, o bujando, o arado, labraba a terra. Despois había unha grade. Sabes o que é unha grade? Para agradar a terra. Unha cousa de madeira. A labras e a terra queda así toda en surquinhos. Iso era para... E pois para llanarla, tiña a grada. A grada, que a grada era unha cousa así cuadrada. Como esta mesa. Como esta mesa. Elevaba uns paus así espichados. Así, unha guía de guía. E os outros así, non iban todos na mesma linea, entendes? E entón pasabas de aquilo primeiro cos paus para baixo, para desfacer os turróns, sabes o que son os turróns? Sí, onde queda... Estou a falar como se falaba antes. Sí, sí, pero é... Perfecto, é precisamente... Aquí non desfacía os turróns, e por da barra a volta, do outro lado, entón achandaba todo, quedaba todo e o niño. Entón había xente que antes de agradar, que agradar esa, sementaba o millo a boleo, chamaban ya boleo. Sabes o que era? Sementar ese millo a boleo. E pois entón era cando pasaba a agradar. Despois entón non xa, espichábalo, tamén, un mandil levaba no millo, un pauciño, que un pauciño facía polo calco, se ia botando no millo, así, para forrar millo, porque sendo a boleo, gastabas máis, sabes? Despois xa viñeron as máquinas de sementar, unha sementadora, que metes o millo ali naquele coso, tendo os buraquinhos, e vai xe, vai a máquina, un diante puxa, outro detrás, e aquilo vai, por carreirinhos, ten un ferreño así que che vai marcando os carreiros, vas por aquí, vais por aquel, vas por outro, así. Despois entón ten o que sachar, agora xa non, pero antes sachábalo. Cando tiña así unha altura así, máis ou menos, estaba moi vasto, mondábalo,
e xa vai mirar máis ou menos como tú quixeras, a distancia que cada un quería. E xa chávalo a man, como xa chávalo, con o lojón. Con o lojón xa chávalo mismo. Despois, cando xa estaba mellor así desta altura, rendalo. Aquí dicíase, rendar. Volvías como se fora a xachar, parecíalle rejiños para despois rejalo. Ah, vale. Non sabes, facíalle uns charquiños, arrimabas da terra así o millo, e facías así uns charquiños e tal, para botar a para que encharcara ali, e para rejar o millo. E despois, rejas tiñas de quedar unhas poucas durante a temporada, porque o millo recóllelo aí por mes de setiembre, non? No, se, mucha atención. No, un poco, en setiembre, el tiempo de setiembre, de antes de cuando se recogía. Pues nada, cortado millo, carajalo carro, e traerlo para casa, metíalo en el cubierto y ahí, follatábalo. E botábalo a sus pijas por canasta. Sí. É horrible, pero él no quiere castellano. Na parte de Meseguéis chaman canastro tamén. É un pouco para lá, xa non chaman canastro, xa chaman caniso. Caniso, ya. É un pouco máis para baixo, onde estuve hoxe, xa non é caniso tampouco, era espigueira. Espigueira. Sí, cada sitio ten o seu nome. Non, xa chaman canastro. Vas aí por pollo. Pero sabes quanto pode valer un canastro que de pedra? Pois non sei. É carísimo. Un canastro? Pode valer 100.000 euros. Facelo hoxe. No. Tú queres comprarlo. Hoxe non te deixan. Non te deixan sacar. Non te deixan sacar do sitio onde están, porque iso é unha cousa patrimonial. Entón, hai moitos destes antigos que son canastros de pedra, que teñen armós de pedra, o de baixo, o pé, o de baixo, despois os laterales, o frontal, todo de pedra, solo as paredes por aquí e por aquí e por detrás son de falla de madeira, así para que ventilen, claro. Hai algúns que se teñen un reloj. Reloj do sol. Un reloj do sol. Teño visto, sí. Que está roubado. Un reloj dese. A xente un reloj do sol. Como chama aquilo que... A mo do muiño. A que anda reloj. Sí, eso do muiño. Pero dixo, para pasar a fariña... A peneira. É peneira. Peneirada. E o que queda de riba da... O farelo. Ah, farelo. Aquela máis gorda que non pasa pela cousa chama así farelo. E para que se aproveitaba o farelo? O farelo para juntar os porcos ou fazer amasadas para jariñas ou así. Ajá, vale. E cando xa a fariña... E, por exemplo, ibas ao muiño, moelo o millo, e a fariña que cae pejadinha no pé do muiño, o pé do muiño é a pedra grande, aquela que está embaixo. A fija. Despois ten a moqueda que anda arredor. Entón a fariña cae. Para baixo, non? Entón, aquí é moi, moi, ben moidinha que chamámonos o óleo da fariña. Antes me dan, dixerme esa palabra. Pois, o óleo da fariña que daba pejadinha no moinho. Entón, aquela collías, aquela que estaba pejadinha, collías aquela fariña para unha saquitinha para facer papas. Hasta para papas, pequeninos. Nunca comeche papas? Papas de maíz, eu chamo de maínzo, sí, papas de millo. Papas de millo, pero aquela era maicena. Era a flor de millo, a chamada de óleo. O óleo, pois aí me facía esas papas moi ricas. Sí, señor. Hai moito que non, pero sí, cando era pequeno me daba mes. Papas de maíz. Tu ainda eras moi novo, pero nos antes era así. Sí. Iso, depois xa temos a fariña feita. Como se facía o pan? O pan, pan de millo. Aquí o pan facíase de millo. De millo. De millo e de centeno tamén. E botaba de centeno tamén. Era... No, máis millo que centeno. Centeno pouco. Porque aquí era máis grande millo. Centeno tamén botábamos centeno, pero botábase pouco. A millo unha vez de centeno. Pero millo sí, era todo millo. Entón, para facer o pan, pois mira, tiñas unhas artesas, chamaban unha artesa. Unha artesa era unha hucha destas. Ali tamén chamamos, sí. Unha artesa. Así de madeira. Era de madeira que facía meu pai, que era carpintero nosso, non sei unha cena. Ten unha tapa para arriba, abría a tapa, ten aquí un cousinho para sujetar a tapa que non cae. Entón, botabas a farinha ali. Estaba a farinha dentro da artesa. Facíaslle
así no medio como a... botaba la farinha así. Peneiraba la primeira. Sí, botaba la primeira, peneiraba la ali, peneiraba la dentro encima de ella. Xa se botaban as dúas. Xa se botaba a de millo. A de millo e a de centeno, podía la botar xuntas. Despois entón, fervías agua, viñas a lume, fervía, con que tuvera que picara un pouco sal, sabe? Botaba de sal, con que picara un pouco, porque a farinha, claro, que teña un poquinho de sal. Entón, a agua que picara un poquinho o sal, se podías, que daquela ninguén non facía, pero quen podía botar de algo, se tiñas un cuerciño de xamón ou así ali na agua para que lle dera algo de sustancia, sabes o que che quero dicir? Non sabía que se facía pau sí. Pan iso, sí, sí. Bueno, pois entón, nada, botaba la agua ali na farinha, xa había unha férrea, chamabanlle férrea, ou unha cousa de pau, pa amasala. Como se fora unha pala. Como unha palinha pequena, era un, tiña un rabo así, como desta largura, e aquí era cuadradinha, así unha cousa así cuadradinha. Entón que aquí lo veña, ras, cando xa estaba aquí no medio amasado, tiña o fermento. A levadura. Tapo a levadura, espera daquela. Tú, por exemplo, hoxe cocía o pan, e nunha taza, enchías unha taza daquela masa, e aquí lo deixaron, e por riba corteabas así todo, e aquí era o fermento. Entón botaba que sacaba xa aquela capiña de arriba porque estaba xa así dura e tal, e botaba de aquilo que era o fermento que lle botabas ao... para facer o pan. Botaba de aquilo e volvías e despois a tomar as mans. Sí, para que levedara, para que fermentara, levedara. Entón despois que a mamá pues, le daba de ali, amasaba, canto máis lo amasaba, mellor. E despois nada, puñalo así na artesa a cara, así unha beiriña, todo ali xuntinho, puñalo un trapiño limpo por riba, e deixábalo mellor un par de horas para que levedara, sabes? Sí, sí, que crece un pouquinho. E crece un pouquinho, e leveda ali. Entón, cando levaba aquel certo tempo, tú máis ou menos mirabas, pois nada, mentre se encendía o forno, era un forno de, daquela era un forno feito de pedra, na mesma cociña, nas cociñas de lareira, xa había o forno ese. Entón, metíaslle leña ao forno, para que quentara ben, cando o forno estaba ben quente, pois barría que toda aquela borralla que tiña dentro, limpaba ben o forno, e entón veña, collías así a nácor de masa, era unha cunca, chamabas unha cunca de madeira, unha cousa así redonda que era funda, como se fora aquela tina que está ali, pero de madeira. Entón botabas a... dame unha poquinha de farinha así arredor, collía unha pouca de masa, botaba la liña, entón, dáballe, para que se puxera arredor. Como se fora unha forma. Para se facer unha bola, así. Como se fora unha forma. E pois tiña la pala de meter o pan no forno, que era grande. Un pau así largo, e despois a pala isto. Leva así unha madeira aquí. Entón botabas aquilo así, aquela cousinha redonda aquí enriba, a masa, xa estaba toda redondinha, e que as mans, pois, dáballe un xeitinho, e na, aquí lias o forno, chas, botaba lá no forno, nunha esquiniña. Facías outra, ras, a mellor, cinco ou seis. Chamábamos de nós brúas de pan, brúas de pan. Metías todo no forno, e tiña unha porta de pedra tamén, puñalle a porta, e sabes con que se tapaba a porta? Para que non salira o calor. Con bosta das vacas. Ah, sí que me teñen contado, sí. Pa frisar aquel, para que non... Tapabas todo arredor, ca bosta aquela das vacas, e punto, e ali estaba. Para que non perdera o calor, claro. Claro, para que non salira o calor para fora. Entón, aquí, pois, ejemplo, eu non sei agora mesmo, pero a mellor dúas ou tres horas tiña que estar no forno, se o forno sí, estaba ben quente. E cando tal, pois nada, sacaballe a porta, estaba o pan feito, e punto. Sacaballe o pan, puñalo... Había xente que tiña así unhas tablas así para que ventilara, puñalo ali en riba. Outra xente tiña un así, facía de banco, e chamabanlle unha arquibanca. Arquibanca era un banco hueco por dentro, non sabes? Facían así, era un queixón, depois unha tapa por riba que levantaba, valía... Ali jardaba un pan, unha arquibanca. Arquibanca, eso nunca ouvira esa palabra. Pues, sí. Pero iso despois, o de cocelo, daría un par de días, daría tres ou catro días, pois aquí non se estaba duro. Xa non había, dentro de tres ou catro días. Escodias duras, rapaz. Eu acordo de miña nai,
entonces cando facía o cocido, despois entonces botaba aquelas codias todas nunha fuente, e botaba un poquinho de azúcar, un poquinho así por riba, aquelas codias botaba ya ajo do caldo. Ajo do caldo por encima, para comer. Para que blandecera. Porque aquí tú le xa como ferro. Pero oixe, na nosa casa non duraba moito así. Sí. Cinco ou seis rolos de pan que facías aquí que marchaban un pouco aquí. Era leche, eh. Xa non lle deixábamos coller. Como teña por este rapaz de luxe, eh. Naquela non había pan de trigo. Ah, pan. Menos aquí non había, no? Nunca, eu de pequeno nunca comí pan de trigo. Facíamos o pan así de millo, e senón facíamos os bolos, o bolo, non moi che falar no bolo. Non. O bolo facíase, por exemplo, ao mellor acabou o pan de billo, acababa o pan, e non había pan, non? Entón, con a pouca de farinha, naquela cunca, na tal cunca onde despois se baten as broas de pan, naquela cunca botaba a farinha, botaba dentro un ajo quente tamén, que andaba a ajo con sal, botaba ali, removías con forcado, que era un pan así largo, chamaban o forcado, removías, e despois carmabas, amasabas, e despois botabas unha poquinha de farinha aquí en riba, puñelo aí, batíalo ben, facías un bolinho, era así redondo. E despois, que eran as cociñas de lareira, que non había cociña de ferro ainda, a cociña de lareira, así contra atrás, tiña unha pedra así, unha lareira ali, entón, collías o bolo así na man, collías así na man, e ras, puñelo ali contra a pedra aquela de lareira. Entón facía un lume aquí en riba da lareira e co calor do... Con aquel calor? Co calor iba asando o bolo ali na pedra. E era que se comía. Unha señora, de debaixo, que moeu carolos. Si, sí, no tempo da fame, si. Sabes que o carolo? Carolo é aquelo... O que queda da espiga. O que queda da espiga. De bullas do millo... E como non había que comer, non había millo, non había... Caroz. Caroz, non sei que carolo. Pois como non había nada, a miña foi moer os carolos. E fixo o bolo. Fixo o bolo e fixo como dices tú. Piña unha pedra. Puxo unha pedra, na pedra, para o teu lume era igual. É verdade. Ah, feito dos carolos, imagina. Manda na pedra. Iso non te podo fama. Mire que onde chegou a cousa. Pero nós así na pedra facíamos o bolo así. E senón, ás veces, como yo xera tarde tal, na sartén. Facíamos nunha sartén. Ah, esa na sartén. A abuela de miña muller facía ese pan de sartén, sí, sí. E a Vico, chamaban a Vico, o bolo. Sí, sí. Tambén sabía moito facelo na pedra da lareira, que facías o que lume, o rescaldo aquel da... E iso era no forno, chicho. Na pedra. No chan. Botaba-lhe toda aquela borralla e todo aquel rescaldo encima do couso, poñía-lhe unhas follas ao bolo por encima de... De figeira. De figeira. E aquilo recocía, sabía aquel pan que era unha maravilla. Era bueno. Folla de figeira. Folla de figeira, sí. Home, na cociña de lareira, xa cociña de lareira, unha pedra, como isto, é unha pedra así grande. Aquí falo lume, facía lume. Despois, claro, a pedra esta estaba a ferver. Entón, barrías aquilo, e poñas aquí o bolo. Botaba as follas de figeira por riba do bolo, e despois aquelas brasas todas por riba das follas. E cocías. Entón, cocía por baixo e por riba. Claro. Si, señor. Falou codias. Codias. Pa o pan duro. Sí. Pero como chaman a parte de fora? É codia tamén? A codia. E o de dentro? A mijalla. Que se chama mijalla, que se chama miolo. Miolo tamén. Miolo, mijalla. Sí, miolo. Ajá. Moi ben. Vamos entón a...